Como ven sendo habitual, a primeiros de ano, esta mañá celebrábase o pleno ordinario na Mancomunidade de Barbanza Arousa para facer oficial o relevo na presidencia da entidade, que se realiza de xeito rotatorio anualmente. O cargo será asumido neste 2026 polo alcalde da Pobra, José Carlos Vidal, que sustituirá no posto o seu homólogo de Rianxo, Julián Bustelo, quen desempeñou esta responsabilidade ao longo de 2025. Na súa intervención, o presidente Saínte explicou cales foron os principais logros acadados pola entidade durante o pasado ano, entre os que se atoparon a ampliación das competencias da mancomunidade e a execución de parte dos fondos Next Generation. Esta etapa que rematamos hoxe estivo chea de retos, co inicio e seguimento de proxectos que serán fundamentais para o desenvolvemento da actividade turística no territorio. Destacamos a continuación da implantación do Sistema Integral de Calidade en Destino, que segue a sumar empresas participantes, chegando no ano 2025 a 69 empresas distinguidas, tratándose este dun indicador de crecemento de excelencia turística. Grazas a esta infraestructura público-privada, formamos parte neste pasado ano dun proxecto de economía circular a nivel estatal e obtivemos o distintivo de destino turístico intelixente. Pola súa banda, o novo presidente de Barbanza Arousa esbozou as liñas mestras do que será o seu mandato durante este 2026. Entre as tarefas pendentes, márcase poñer en marcha as novas liñas de traballo mancomunado e o remate do Plan de Sostenibilidade Turística, dotado con 1,5 millón de euros. Neste ano 2026 remataremos a execución do Plan de Sustentabilidade Turística Viaxe a través dos sabores, consistente en diferentes actuacións para que o visitante se sumersa no pasado e no presente da enogastronomía de Barbanza Arousa. A creación dos museos da conserva e da salgadura, a realidade aumentada do barrio dos cataláns, a creación de aulas enogastronómicas, xunto cas rutas que vinculen estes recursos e as visitas a adegas e conserveiras, permitirán ao visitante vivir unha experiencia diferencial de alto valor engadido. Un dos primeiros compromisos que terá a entidade neste 2026 será xa a vindeira semana, coa súa participación en Madrid na Feira Internacional de Turismo, a onde acudirá para presentar a súa oferta turística e poñer en valor este territorio.